Montaxe do escornabot. Imos ver a continuación as nosas ferramentas, destornillador, alicates, a soldadora e o voltímetro. E a continuación as pezas do noso escornabot. As rodas cos seus pneumáticos, a tornillería, a botoeira, que é onde imos ter que soldar, a placa base, o cargador das pilas, un cableciño para levar a enerxía e os comandos, e as pezas que iremos montando. Roda, temos que coller os tornillos de tuerca, os que non teñen punta, e os seus correspondentes tuercas. Empezamos poñéndolle o plástico e despois imos meter polo burato a tuerca e o tornillo despois, sen apretar moito, simplemente metelo dentro. Importante meter a tuerca ca punta hacia arriba e ca punta hacia abaixo para que entre ben. Temos o parafuso para que quede agarrado na roda simplemente. Non fai falta atornillalo moito, que quede aí agarrado. Ca montaxe do escornabot. Temos as instruccións, as pezas, imos o primeiro paso. Moi ben, temos aí as rodas, fixámonos ben na peza, buscámola, encontrámola, e cuidado porque a peza ten un resalte, temos que poñela xusto como nos di nas indicacións, así. Un dos tornillos de punta, importante metelos só e non apretar, senón o plástico pode romper, só metelos e agarrar. Esta é a peza, damos a volta aos nosos motores e vai encaixada aí, fixadevos no resalte. Un tornillo aí, lembrades en apretar. Ben esta peza, fixadevos que vai a punta de atrás, que é a que se atornilla, e hacia diante o rectángulo na zona dos motores, sen atornillar, sen atornillar. Ese é o único tornillo que atornillamos. E pasamos ao segundo punto, o seguinte punto, que é o número 4, collemos a nosa placa base, que é a que ten máis cacharros, vale, preparámonos para fixala con esta peza, que vamos completar o tornillo que non puxemos agora, por riba. Da peza, vamos poñer a placa, fixadevos que a parte azul, vale, iría aquí nesta parte, aquí arriba van ir os botóns. Comezamos. Fixadevos que ten unha ranura arriba e abaixo, vale, hai que metelo, queda a mediado. Nosa bola e a peza da bola, paso 5, insertámola e atornillamos xunto ca batería. A batería imos de poñer as pilas xa antes de nada, vale? A batería, fixadevos que o cable da batería ten que sair por onde está a parte azul da peza, vale? A batería vai encerrada pola bola. Pero o interruptor, o interruptor, aquí está, que iría aquí neste tornillo, terá que ir metido aí e atornillado. Ten que baixar ben sin forzalo para que non rompa. Momento de montar a nosa botoneira antes de continuar e engadirlle. Entón imos coller as resistencias para metelas nestes buratiños de R2 a R6, son os que imos ter que meter e soldar. Collemos as nosas resistencias e facemos unha U con elas, non teñades medo que non rompen. Para introducilas por a parte de arriba, busca por exemplo R2 e introduce. A nosa placa de exemplo, temos agora que soldar as resistencias e os botóns a continuación. Entonces, vemos no exemplo como están colocadas. Metemos a resistencia, doblámola para aguantala, non fai falta doblarla tanto porque igual despois nos resulta difícil cortala, pero bueno, queda ben, mellor un pouco máis de espazo. E a continuación preparamos o noso soldador. O noso soldador temos que mollar un pouco a esponxa, vale, temos que poñer na temperatura laranxa escuro, vale? E con isto estamos preparados para iniciar a soldadura. Eso, cando teñamos moi negro, podemos lle dar así ca punta para limpalo. De momento está ben. Entón buscamos o noso punto de soldadura, vale, agárrache. 1, 2, ponlle o cable aí cerca da punta, vale, quita o cable, quita 1, 2, arriba, vale, vestes que quedou a nosa soldadura perfecta, vale. Ben, collemos agora os botóns, imaginemos que tivéramos xa todo soldado e procedemos a meter os botóns cada un no seu lugar. Que no voltímetro, para ver se funciona a nosa placa, o negro este aí no medio e o vermello deste lado. Poñemos en 200K e comprobamos. Poñendo negro abaixo, negro arriba e roxo
abaixo, vale? Que os botóns den un valor cada un distinto. Eso sería que está ben soldado e que a nosa peza funciona. Vamos a nosa botonera, que a última pieciña que soldamos, que é importante que vaya moi dereitiña, ben soldada, metemos na botonera e preparámonos para colocar a botonera. Vale, tomamos como referencia o noso amigo azul para que saian os cables. Metamos cables da batería, roxo arriba, na peza azul, negro abaixo. Fixadevos que xa veu a vida o noso robot. Ben, nas nosas instruccións temos que mirar como van os motores colocados. Vale, o esquerdo, left, vai por debaixo da peza azul e o dereito por encima da peza azul. Xa só nos queda despois tamén conectar a botoneira e estaría listo para funcionar. Os conectados, conectamos os nosos botóns ca nosa placa. As rodas conectadas e atornilladas, xa temos o noso robot funcionando.